Son Paula Carballeira e acabo de recibir o Premio Nacional de Literatura Dramática do ano 2023 pola peza As Alumnas. O primeiro que eu pensei foi que agradecía moita confianza, que creo que isto hai que resaltar, non? De compañías que apostan por autoras contemporáneas para encargarlles os textos dramáticos. Iso sempre me parece pois, que hai que valoralo. Pareceume, pois, gustoume esa mostra de confianza. E despois era un ámbito moi amplo que se me propuña, non? Que se me propuña o tratamento da muller, sobre todo nunha época determinada. E aí empecé a pensar nalgo que incidise non só nesa época, non? Senón que estivese vixente hoxendía, que non fose algo que quedase no pasado, senón que abranguese un campo grande, non? De anos e de transformacións sociais. E aí foi cando pensei no ensino, porque pensei que o ensino é fundamental para todo. Pensei en referentes de ensino, que en Galicia temos moitos referentes, sobre todo mestres e mestras anónimas, non? Hai un gran nome que é María Barbeito, que a xente polo menos ten un eco de quen era esta muller, non? Pode soar, pero hai moitísimas outras persoas que quedaron no anonimato e que fixeron grandes cousas por a transmisión do coñecemento. Niso foi o que pensei e a partir de aí puxeme a investigar. Pareceme moi importante que se chame atención sobre determinados ámbitos, non? Pareceme moi importante que o teatro teña ese protagonismo, que o teatro unha vez máis demostre que ten que estar sempre en relación co tempo, non? Co tempo no que ten vida o teatro, non? O texto dramático pode pasar por todo o tempo, non? Pero a vida do teatro, a vida escénica do teatro ten que estar moi relacionada co seu tempo. Sobre os temas que trata a obra, pareceme tamén moi interesante que pues, unha ocasión como este premio, non? Pues, chame a atención sobre iso e que sexan temas que destaque o xurado do premio, non? Ese que é unha homenaxe a esas persoas que transmitiron o coñecemento e que intentaron abrir o mundo ás novas xeracións, non? E darlles novas oportunidades de avance. Pero tamén hai uns temas que nunca pasan de moda, digamos, e menos a sociedade galega. A lingua, a cultura, a transmisión da lingua e da cultura, o valor que lle damos á lingua e á cultura, non? Levamos todo o noso percurso histórico loitando pola lingua e por darlle un recoñecemento e un valor á nosa lingua e á nosa cultura. Todo iso está presente no libro porque tamén forma parte da educación, é imposible unha cousa sen outra. Entón, chamar a atención sobre eses campos, non? A través dunha figura histórica, a través de dunha lembranza histórica, pero con actualidade, tratando dun xeito que a xente de hoxendía non lle resulte alleo, creo que son cousas moi destacables. É moi complicado condensar a obra porque trata moitos ámbitos, non? Pero sí que o que eu destaco son as figuras das dúas alumnas. O feito de poñer a obra con dúas personaxes, non? Dúas personaxes complementarias, pero que tomaron camiños diferentes na vida, iso eu creo que é moi importante, moi interesante para a xente que lea o libro, que vexa a obra pola identificación. Porque dunha maneira ou doutra te identificas, ás veces cunha, ás veces con outra, coas dúas moitas veces, non? Faiche reflexionar. Entón, a mí sempre me gustaron ese tipo de pezas, non? Sexa de teatro ou de outro eido literario. Pero no teatro especialmente, que saias dunha obra e quede un pouso, non? Porque o teatro é efímero. Entón, ti podes ler o texto e podes volver atrás, pero cando ves a obra, que o acabar a sensación, non? Sexa o que acabo de ver, que acabo de ver, non? Pensar iso que xa solo asistir á peza que promova o debate, non? Xa non só a raíz da lectura do texto, senón asistindo a unha representación de teatro. Primeiro, eu animo a xente que vai ao teatro, en xeral, porque estamos moi afeitas á comodidade da nosa casa e das pantallas, non? E o feito de ir ao teatro xa é unha actitude activa, de vou ao teatro, vou asistir a algo, non? A algo que
só vai acontecer nese momento, por moito que a peza se repita máis adiante en outro lugar, non? Entón, animo a iso, e animo ademais, neste caso en concreto, porque é unha peza que trata moitos temas que eu intentei, e tamén sou consciente que na montaxe tamén, polo respecto que Fina Calleja escribo o texto, non? E as actrices a hora de interpretalo, que tende pontes con espectadoras e espectadores de todas as idades e de todo tipo de referentes. Entón, animo a que se divirtan, porque ao final o teatro é para divertirnos, é para estar ali, divertirnos no sentido non temos por que estar escachando de risa todo o tempo, non? Pero sí, distráenos, fainos reflexionar, entón é unha peza que trata temas moi profundos, pero dunha maneira que, creo eu, que non nos decatamos de todo o que trata a obra, senón que queda en nós, non? A través da posta en escena, e eu creo, espero, a través das palabras tamén.